Presa dunha guerra postmoderna. Son Guadi Galego, cancionista dende 1974, nacida en Cedeira e compostelana de adopción. Eu son Icía Kirk, son unha apaixonada da música tradicional, e para min é un enorme placer estar hoxe entrevistando a Guadi, que para min é unha referente. Que remova a conciencia do que observa e colapse o seu modo de existir, subsistir. Cal dirías que é a palabra que máis escoitaches sobre ti dita polos demais? Eu creo que traballadora e xenerosa, creo que sí, son as palabras que probablemente máis escoitara sobre mí, sí. Tes algunha especie de ritual ou manía cando comeza o día? No, eu a verdade é que me levanto de moi bo humor, con moita enerxía, e son cero maniática, non teño ningunha neura especial, nin estou pensando cousas raras, nin nada polo estilo, son bastante normal en ese aspecto. Moi ben, e para ti Compostela, se tiveras que definila nunha palabra ou nunha frase, cal sería? Bueno, para min Compostela é xuventude, non? É dicir, simboliza pois o meu paso cara a unha vida de liberdades e de coñecemento pleno, e quero quedarme con esa Compostela, además. Para as mozas que te admiran e que queres seguir o teu camiño, que consellos terías? Bueno, consellos poucos. Eu creo que do que se trata é de ir indo, ir comprendendo o teu camiño dentro dos teus ideais e das cousas nas que crees. Hai que equivocarse, hai que levantarse moitas veces e a veces hai que deixalo para volver e volver con máis folgos e todas esas cousas. E sobre todo disfrutar moito. Unha frase que no teu día a día intentas seguir ou que tentas un pouco pois reflexarte nela e seguir os seus pasos? Creo que é a frase que nos define a todos de ir indo, non? Non tampouco poñes unhas grandes metas, nin uns grandes lemas, sino ir compensando, non? Vivir cada día o mellor posible, sendo, bueno, intentando facelo o mellor posible, pero tampouco ser extrema, non? Nas cousas. Que lle pides ti ao mundo como muller e como artista? Feminismo en vena para todo o mundo. Creo que ese é a única revolución que existe para salvar este mundo e pouco máis. De verdade, agardo que todas esas metas grandes ou pequenas se cumplan. Pois moitas grazas por vir ti, que me fixo moitísima ilusión atoparte aquí unha vez máis. Grazas a todas.